Hoxe imos a viaxar ao Pico Muralla. Un conflicto de marcos, porque non sabemos, imos averiguar hoxe se realmente é do Concello de Rianxo, do Concello de Rois ou do Concello de Dodro. Hai algún outro concello por aí implicado? Lousán. Ou Lousán, vamos a ver en cal deles, se morremos, en cal deles nos van enterrar. Hoxe estou con Botis e con Mon. Botis Torrado, autor de A Navalla de Botis, unha entrega por fascículos en Facebook, creo, ou nun blog particular. No blog de Puro Ciclismo, na página de Miguel do Mortirol. E Mon Constenla, que sempre pon as súas viaxes con unhas frases moi bonitas e encantadoras. Esperamos que disfrutedes desta viaxe como sempre. Pois estamos na parroquia de San Xoán de Laíño, do Concello de Dodro, e concretamente no lugar de Imo. Imos a empezar a viaxe na Eira da Lavandeira, un conxunto de hórreos, 11 hórreos, dos que Botis nos vai explicar un pouco a súa historia. Mais arriba na aldea hai outros poucos máis. Aí atrás, hai uns anos, houve unha proposta para facer deles un patrimonio nacional. Están datados a maioría deles no século XVIII. Fixéronse hai anos unhas obras de mellora da área para condicionar e conservar o conxunto histórico. É que vos chamades de todos Botis, pero eu chamo de Bautista. Verdad, Montserrat. Fixemos a subida ao Pico Muralla pola parte máis dura, dende Imo ata Bustelo, con rampas de 200 a 300 metros que poden alcanzar algunhas delas o 16%. Fixemos unha parada no cruceiro da Cruz do Abelán. Aquí, despois de sufrir por aí arriba, é o cruceiro máis antigo de Galicia. Está datado en 1640. Estaba no trazado do Camiño Real, viña de Compostela a Rianxo. Pasamos pola aldea de Bustelo. Preto daqui está o Pozo do Bastón, no cauce do río Treto, que tamén ten a súa lenda propia de un mouro de 3 fillas encantadas e de 3 bombos de pan. Estamos aquí no Pico Muralla, ou Pico da Muralla, como le queirades chamar. Aquí ahora mismo estamos no Concello de Lousán. De Lousán. Pon aí no marco por este costado. Isto sería Rois, a banda de alá. Onde está situada a cámara é a Concello de Rianxo. Para
nada, teño unha estática na casa destas antiguas, ademais, e nada, movía ali as pernas. Tiñas unha pantalla onde vías a serie de televisión? Que ou va, nada, nada. escoitabas música ou Solo miraba pas miñas pernas que quería ver o... habías como que ian as gotas de sudor, era o único entretenimiento que había? Exactamente. E pola tarde, Botis e Mon acabaron subindo a pé hasta o cumio do pico da muralla e de ali mandounos estas espectaculares imaxes da ría de Noia e toda a zona de Arousa Norte e o Barbanza. Bueno, pois hasta aquí o viaxe ao pico da muralla. Tes algo máis que decir, Botis? Nada, vamos levar ahora por outra vertiente, baixando o camiño de Padrón, que é un sitio tamén bastante chulo. Podemos enseñar algún anaco despois no vídeo que montes. Oye, gracias por vir hasta aquí, por vir a aclarar a problemática que tiñamos cos barcos, que é importante. Gracias a vos, porque fostes vos que me invitastes a vir. Disfrutei moito do viaxe. Coñecín o asfalto moi de cerca. Aprendiches a subir, supoño que aprenderías a baixar tamén. Efectivamente. E vamos a ver se é verdad. Vamos. Moitas gracias, Ricardo. Gracias a vos. Gracias.